O paxaro amarelo, da escritora Olga de Dios. Este conto está adicado a todas as persoas que comparten libremente o seu coñecemento. Antes de nacer, xa eran diferentes. Tamén tiñan algo en común. Paxaro amarelo non podía voar coas súas pequenas as. Paxaro amarelo era moi apañado. Coas súas pequenas as, conseguía arranxar calquera cousa. Tamén creaba novos inventos. O que máis lle gustaba era compartir os seus inventos. Aqueles que podían voar, pouco a pouco, foronse indo a outros lugares. Boa viaxe! Mandaremosche unha postal! Todas as semanas, Teo, o carteiro, traíalle o correo. Paxaro amarelo recibía postais dende lugares moi lonxanos. Así descubriu que no mundo había outros paxaros que tampouco podían voar. Un día, Paxaro amarelo púxose triste. «Que che pasa?», preguntoulle Teo. «Gustaríame poder voar para coñecer eses lugares», dixo Paxaro amarelo. Teo tivo unha idea. «Por que non inventas algo para poder voar? Eu axúdoche a fabricalo», dixo Teo. Pasaron todo o día e toda a noite traballando. E a mañá seguinte... «Boa viaxe! Mandareiche unha postal!» Paxaro amarelo atravesou un mar. Chegou a un deserto, onde coñeceu a dúas avestruces. Unha delas quería voar. Colaborando, adaptaron o invento para poder voar. A avestruz voou e o invento coa galiña compartiu. Galiña voou e o invento con kiwi compartiu. Kiwi voou e o invento con pingüín compartiu. Ata o outro polo, pingüín voou e o invento coa osa polar compartiu. Así foi como a osa polar mudouse ao polo sur. Para entón, Paxaro amarelo xa tiña dado a volta ao mundo. De todos os lugares que visitou, houbo un que foi o que máis lle gustou. Alí vivían, entre outros, unha ra de tres ollos, un monstro azul e un bicho pelota. Neste lugar, Paxaro amarelo quedou a vivir e unha postal ao seu amigo Teo púxose a escribir. Querido Teo, grazas ao noso invento, puiden viaxar por todo o mundo. Agora vivo nun lugar moi bonito, onde desfruto moito coas miñas novas amigas e amigos. Compartir o noso invento foi moi útil. Despois de adaptalo, a avestruz poido cumplir o seu soño. Galiña liberouse e kiwi descubriu lugares diferentes. Pingüín compartiu uno con osa polar para axudala a topar un novo fogar. Espero que veñas pronto visitarnos. Quérote, o teu amigo Paxaro amarelo. Este é un conto sobre o valor de compartir. Paxaro amarelo invítanos a cuidar o planeta no que vivimos e a liberar as nosas ideas polo ben común. E a ti, que che gustaría inventar para mellorar a túa vida e a de quen te rodea?